Un total de 28 ofertas presentadas ás obras de instalación de beirarrúas e pluviais nunha zona de Cubeliños en Santa Uxía, en Ribeira. O Concello de Ribeira vén de informar que 28 ofertas foron presentadas a unha nova actuación consistente na dotación de beirarrúas e canalización de augas pluviais a unha zona do barrio de Cubeliños pertencente á cidade de Santa Uxía. Cun orzamento de 77.275 euros e un prazo de execución de 4 meses, o obxectivo fundamental que se persegue co proxecto consiste en mellorar a accesibilidade e a seguridade viaria na zona en cuestión mediante a construción dunha beirarrúa de 2 metros de ancho e 330 metros de longo que permita circular aos peóns de forma segura. Ademais, será instalada unha rede de pluviais formada por 255 metros de tubo de PVC con 315 milímetros de diámetro, 8 pozos de rexistro en Cerquetas. O investimento está incluído no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal pós-2019 da Deputación.